O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, visitaba as instalacións do Colexio Praia Xardín unha vez anunciada pola Xunta a adxudicación por un importe de 1,1 millón de euros das obras de rehabilitación integral do centro. Acompañado de representantes da propia dirección do colexio e tamén da corporación local, o titular de Educación explicou algunhas das peculiaridades do proxecto técnico que busca mellorar o confort térmico e a eficiencia enerxética do edificio. Que basicamente vai cambiar a faciana, vai cambiar a estética, vai estar con xate exterior de color branco e con unhas ventanas pois dunha gran capacidade aillante. Se calcula aproximadamente que, ademais de ter unha millora do confort moi grande no propio centro, un aforro en consumos enerxéticos en torno ao 40-50%. Cada edificio funciona diferente, pero a media, cando se fan estas intervencións, a media está en torno ao 40-50%. Dende o Concello destacaron a importancia desta obra, pola que a comunidade educativa levaba tempo agardando, o tratarse dun edificio con máis de 50 anos de antigüidade. En breve se vai a comenzar esta obra, como ben acaba de dicir o conselleiro, e nós, esperando que todo sala de acordo aos plans iniciais e que en 9 meses teñamos arreglado esa demanda tan histórica e esa problemática que ten este centro, que foi creado hai 50 anos e que para nós é moi importante porque ten un número de alumnos, máis de 200 alumnos, se non me equivoco. O prazo de execución das obras, cuxo inicio se prevé para principios de xuño, unha vez rematadas as clases, será de aproximadamente 9 meses. É unha obra que se vai a comenzar prácticamente de xeito inmediato, unha vez que estexa rematado toda a tramitación administrativa coa empresa que resultou adxudicataria do proceso de licitación, e a nosa idea é que comecen as obras co remate das clases para que non haya para que haya mínimas molestas posibles e poidan traballar, sobre todo no cambio de cubertas, dun xeito máis fácil e máis rápido e sin ningún tipo de problema. Tamén coa idea que no prazo de execución, en torno a 8-9 meses, 10 meses que pode ser, teñamos todo rematado aproximadamente dentro dun ano para que se comecen as clases no ano 27-28 nun centro absolutamente remozado. Esta intervención enmárcase nas primeiras 16 obras programadas pola Consellería en centros de ensino de toda Galicia para este ano, cun investimento total de máis de 16 millóns de euros, nas que se inclúe tamén o peche lateral da pista polideportiva do Instituto de Porto do Son, cun investimento previsto duns 267.000 euros.